Rexeitamos este tipo de violencia dun xeito rotundo, a través de distintas actividades como esta, dirixida ao alumnado de bacharelato. O que pretendemos é visibilizar todas as formas de violencia e invitarvos a reflexión. En primeiro lugar, Esther, unha das fundadoras da Asociación por Todas, responderá as preguntas que lle farán Alexandre, Elisa e Elena. Bueno, pois vamos a comezar coa entrevista ca chica que vedes aquí, que é a fundadora da Asociación por Todas, que non sei se a coñecedes, que é de aquí de Vilagarcía. Ela vai nos contar un poquinho nesta conversa que vamos ter aquí, pois todo o que debemos saber para non sufrir estes casos. Por exemplo, vai nos contar a súa experiencia persoal e, sobre todo, contarnos algo da asociación por se hai alguén que non a coñece de nada. Bueno, vamos a comezar con que foi o que te impulsou para crear esta asociación. Bueno, a mí o que me levou a xuntarme cas compañeiras para crear a asociación foi que, bueno, tuve un par de experiencias persoais, non sei se sabes a diferencia, vale, pero eu son víctima de violencia de xénero, son víctima de violencia doméstica. Unha vendada por unha parella e a outra, a doméstica, vendada polo meu pai. Vale, entón, claro, atopei-me, despois de pasar por estes temas persoais, que notábamos entre compañeiras, que nos juntamos nun grupo de apoio, que estábamos soas, que nos atopábamos soas ante ter que poñer unha denuncia, que non sabíamos onde acudir. Entón agora, collemos, xuntámonos e decidímonos que todas as mulleres que cheguen a nós, a través do CIN ou a través de outro tipo de departamentos, polo menos teñan ese asesoramento e non estén solas nese proceso que é moi importante, porque moitas veces ven desde seguir cunha denuncia adiante ou botar todo pola borda, retirar unha denuncia que despois o caso sexa pois eses que vemos na prensa, que son solamente a punta do iceberg. Entón, claro, eso foi o que nos levou a xuntarnos, a ver ese vacío na sociedade de que as mulleres que pasan por estes procesos estamos soas. Entón, bueno, pois ven un poquinho todo aí. Bueno, pois xa que nos falaches do teu caso, queremos saber, por exemplo, se consideras que hai un número elevado de víctimas na nosa localidade. Hai moitas, pero sí que na nosa localidade é algo un pouco raro, porque non sei se viche desas estadísticas que saliron, pero vai contra o normal que sucede en España, que a gran maioría dos casos das mulleres que denuncian archívanse por falta de probas, vale? Non quere dicir que sexan denuncias falsas, pero nos atendemos a moitas mulleres que non teñen unha orden de afastamento, que se atopan soas e que simplemente deciden dar o paso porque están apoiadas ou porque as apoiamos nós, porque as apoian desde o CIN, porque teñen asistencia psicolóxica e de repente todo queda en nada, porque consideran que non hai probas suficientes para poder xuzgar a outra persoa. Entón, sí que hai un número moi elevado de casos sobreseídos na nosa localidade, que é algo bastante raro, porque agora mesmo pois non suele ser o normal nos xuzgados, pero aquí arquívanse máis do 58% dos casos. Vale, estamos, nos, dende a asociación, atendemos a moitas mulleres que lle foron, dicir, que lle arquivaron os casos, e que son mulleres que teñen un risco, consideramos, medio alto, e ainda así, dende os xuzgados, non consideran que ese risco sexa tal. Entón, sí, hai moitísimos casos, moitos máis dos que vemos e dos que somos conscientes, pero eso, por exemplo, judicialmente, pois non hai ese apoio, non hai esa facilidade para considerar que unha muller si é víctima de violencia. De acordo. Vale. Tendo en conta o que has dicho, vamos a movernos agora un pouco ao ámbito persoal. A miña pregunta de agora é: como saíches da relación? Bueno, eu o primeiro caso que tuve foi o da miña parella. El non podo dicir que sí, porque el nunca xamais me puxo a man enriba. Vale, sí que o que tiña era unha violencia psicolóxica moi grande, da que me gustou moito sair, pero non fui consciente hasta que un día me colleu nos brazos e case me tira polo balcón, vale? Entón, eu nese momento foi como que a cabeza me fixo un clic de dicir hasta aquí, dicir, está claro que aquí está fallando algo,
e a raíz de interpoñer a denuncia e de empezar a falar con psicólogos, sí que fui consciente de que era víctima de violencia de xénero, vale? Eso, nunca xamais me puxera a man en riba, pero sí hubo ese paso desde que me machacaba psicolóxicamente hasta que directamente intentou volcarme por un balcón, vale? Entón, é como, ás veces solamente o atacamos a que é violencia física, pero hai outras cousas moitísimo máis importantes as que moitas veces non lle prestamos atención e ao final o que corre o risco é a nosa vida. Despois, por exemplo, co caso do meu pai foi moito máis fácil porque aí sí que houve unha violencia física directa dicir, pois é unha persoa que está mal da cabeza, claramente está, porque unha persoa que está ben non fai eso, vale, pero discutindo con él directamente, colleume a man, meteume un golpe, colleume a cara, perdón, meteume un golpe contra a parede, vale, e causoume unhas secuelas físicas bastante importantes, tanto na cabeza como no resto do corpo. Si, moveuseme a columna do sitio, moveuseme... É algo, foi bastante forte. Que pasa? Aí é máis fácil de ver que eres víctima, porque directamente hai un contacto. É dicir, hai un puñetazo, hai ese agarramento, entón dis, vale, sí, é dicir, están abusando de min, aquí hai unha violencia, pero cando non hai é moito máis difícil de percatarse de que eres víctima. Pero bueno, eu a raíz de... sí que tuve problemas porque me costou moito levar, porque foi con 6 meses de diferencia, máis ou menos, e sí que é moi difícil de levar 2 casos, 2 xuizos, dicir, eu cheguei incluso a pedir que ni siquiera quería orden de afastamento do meu ex, que simplemente quería que me deixara tranquila, que deixaba o proceso, que retiraba a denuncia, que facía o que fixera falta para non ter que seguir con todo eso adiante, vale? Pero bueno, ao final seguen con todo adiante e hoxe estamos aquí. Durante o proceso recibiches axuda de alguén? Un amigo, un familiar? Eu, da miña familia non recibín axuda ninguna, vale? Normalmente é algo que pasa bastante, atopámonos con que ou as mulleres non lle queren, é como que non queren complicarlle a vida á familia, ou, por exemplo, no meu caso, que, bueno, pois, como meu pai claramente está a familia non se vai meter. Entón, atopaste, sí que te atopas bastante soa. Eu teño sorte de que teño uns amigos que valen o seu peso en ouro, foron os que, pois, o pai dele policía, entón asesoroume o que tiña que facer, o que tiña non, o que debería de facer, onde debía ir a denunciar, e foron os que sí que me apoyaron moito. Foron os que me impulsaron tamén a que buscara as axudas psicolóxicas, porque todo hai que dicilo, é moi importante en calquera caso a axuda psicolóxica, porque estás pasando por algo que ao mellor no momento pensas que non, pero vaiche traer e vaiche derivar e tes que aprender a saber convivir con eso, vale? Vaiche cambiar a vida. Entón, tes que aprender a xestionar as emocións de outra maneira e ao final, ser vítima de violencia é algo parecido tamén a cando unha persoa perde a alguén moi querido, vale? Como unha especie de loito, entón ten diferentes fases e pois cada persoa tamén ten a súa forma de levar cada fase, porque ao final é unha persoa ca que estás apegada cas que tes un sentimento, pois se é unha parella que te une por unha razón, se é un familiar porque que é familia, entón claro, existe un sentimento que son moi difícil de cortar. É moi difícil, ás veces, incluso eu recordo cando pasou a segunda, de dicirlle a psicóloga que eu teño unha diana. É dicir, cando eu fui dicir que me acaba de pasar isto con o meu pai, e dirme ela, puf, é dicir, acabas de pasar dunha e de repente chega outra. Vale, sí que tamén é moi importante que cando pasamos por ese tipo de procesos, psicolóxicamente, cando estamos apoiados, por psicólogos, por psiquiatras, vale, por especialistas, tamén aprendemos eso, a xestionar e a non sentirnos culpables. Sí que cando nos criamos moitas veces en ámbitos de violencia, nos custa máis, vale, ou vemos máis normales certo tipo de comportamentos, sobre todo na familia,
pensamos que como é a familia, vale, temos culturalmente de que a familia é super importante, de que temos que estar apegados á familia porque van ser os que estén aí sempre e tal, entón é como que nos costa moito máis velo, é como dicir, bueno, criaime así, isto é normal, bueno, é a miña familia, entón, claro, como lle vas facer eso a túa familia? Pero o que está claro que se é unha familia e alguén que te quere, nadie che vai poñer a man enriba, vale? Entón aí é onde temos que pensar entre a nosa saúde ou ir con ese tema social de pois é a familia, teño que aguantar. Pero bueno, como digo, sí, tuve toda a sorte do mundo de atoparme, tiña na miña vida persoas que me axudaron moitísimo, que me axudaron a buscar grupo de apoio, que me axudaron e me dixeron onde tiña que ir e tal, entón, bueno, eso é moi importante. Bueno, cando terminou, cando rematou todo, como te sentiches? Pois, co proceso co meu ex foi bastante fácil, porque el sí que no momento que me puxeron a orden de afastamento, ainda que me costou moito conseguila, tomouno moi en serio, porque senón sabía que podía ir a prisión, vale? Pero con meu pai non foi tan fácil. É dicir, con meu ex foi como que me sentí super liberada cando acabo o xuzgado e tal, pero con meu pai non, porque eu cando denunciei admitín que intentei defenderme. E como me intentei defender e o dixen nun xuzgado, a min tamén me cae unha condena, vale? Entón non é tan fácil, é dicir, eu estaba acorralada, empurreino, e díxeno, cando puxen a denuncia, díxeno, bueno, pois eu tuve que facer traballos á comunidade, vale? Aparte, quedaronme uns antecedentes penais por violencia. É dicir, é algo que pensamos que hai moitas mulleres que non, pero sí, vale? Pasa, non é solamente se lle xuzga a él, se xuzga tamén o que ti dis, vale? Entón sí que foi que cando saleu a sentencia caí nunha depresión bastante grande, porque de repente pensas que a xustiza vai ser xusta e a xustiza non é xusta. Vale, é xustiza, son términos totalmente diferentes. Entón, sí que durante o tempo que estuve e que tiven que ir á protección civil, a facer os traballos á comunidade e tal, foi como que decir, jova, tócame pagar por intentar salvar a miña vida. Entón, en plan, caí nunha depresión que me costou bastante sair. Despois dinlle a volta, como digo, a axuda psicolóxica fai moito, logrei darlle a volta para, bueno, pois mira, tuve que pagar por salvar a vida, pero eu estou aquí e salvei a miña vida, entón, se teño que volver pagar por elo, pois volverei pagar, pero é moi importante o como vexas, eso, non é normalmente, por exemplo, como no meu caso, hai moitas mulleres que se defenden e ao final tamén o teñen que pagar, entón, claro, psicolóxicamente eso é, dis, ao mellor, si, recuperaste das lesións, pero o dano psicolóxico é bastante grande. E ao mellor cando levas unha temporada que estás ben, chega o xuizo e de repente sale unha sentenza, sales a sentenza e recurres e tal, de repente sí que te atopas como super desprotexida e dis, buah, e para eso loitei eu tanto, para que ainda por riba tamén me impoñan a mí unha pena e tal. Pero bueno, ao final eso, é a miña forma de velo foi acabar dicindo, pois, tuve que pagar por salvar a vida e volvería a pagar se fixera falta porque volvería a salvar a miña vida. Pero, claro, hai moito traballo detrás para pegar o cambio, pero sí que me costou unha depresión da que me costou moito sair, a verdade. Polo que podes ver, notas que cada vez hai máis casos ou menos da violencia de xénero? Eu non creo que haxa realmente como nin máis nin menos. Sí que, por exemplo, sale agora que hai menos denuncias, pero eso non significa que haxa menos casos, porque ao final o que significa que as mulleres ou as adolescentes cada vez se atreven menos a denunciar. É dicir, cando hai atrás e que hubo unha temporada que dicían que subían as denuncias e tal, dis, bueno, eso porque esas mulleres se sinten protegidas, entón deciden dar ese paso. Cando de repente ves que hai mulleres que non dan ese paso, e dis, non é que haxe menos, non hai menos mulleres maltratadas. O que hai é que se sinten máis inseguras e se notan moito menos respaldadas pola sociedade, polas entidades gubernamentais,
e por todo. Entón, de repente, din, pois non vou dar ese paso. Por que? Porque non sintes ao mellor que non che vai servir de nada. Sí que é importante, vale, sí que é importante dalo e deixar unha constancia judicial lo que pasa, é importante acudir ao médico, pero eso, sí que hai mulleres, e nos, por exemplo, dentro da asociación notámoslo moitísimo, que buscan apoio, pero non chegan a dar ese paso de vou denunciar, porque non se sinten que se quedan como moi soas, e que hai un estigma social, cando vas pola calle, mira, que aquela denunciou o marido por... é unha víctima de violencia, pero a él, en cambio, non lle di, mira, ese é un maltratador, é que o denunciaron. Entón, as mulleres temos como esa carga de que nos xuzgan tanto e te sintes tan desamparada que eu creo que por eso hai moitas máis mulleres que non denuncian, pero non que haxan de los casos. Bueno, pois xa rematamos a entrevista. Esperamos que vos gustase moito e que faga reflexionar a moitas persoas polo teu caso, que se empatice, que se empecen a ver as cousas de outro xeito. Moitas gracias. Antes de seguir, imos agradecerlles a Esther a súa participación neste acto cun pequeno vasallo. Moitas gracias. Convidamos a quedar a ver a presentación. Por suposto.